Moito boas, María, que nos vas presentar agora? Pois xo se traemos un libro relacionado ca natureza, Vitamina N, guía esencial para unha vida rica en natureza, de Richard Lowe. Richard Lowe bueno, é un escritor e xornalista e é fundador do que se chama eh, Children and Nature, Nature... Network, Network, que é un movimento mundial que busca conectar a xente ca natureza. Entón, para él, el, bueno, acuñou un, un término que é o trastorno por déficit de natureza e estamos en época de tecnologías, eh, estamos non sempre, de casa, efectivamente, de, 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 un de, de, algún un, de algún tipo de televisión. aparello. Sí, do, do, do móvil <laughs> do ruas, todas eh, partes. entón, el, bueno, pues, o que nos di que Entre outras cousas, el descubriu os beneficios que ten ese contacto ca natureza, non? Saí no o sea, o parte, campo, eh, o bosque... Desde pues... o incremento da agudeza mental, uh -huh. xa non falemos, pois pues, bueno, a nivel de, de obesidade... E sí, de, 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 de sensacións... Efectivamente, sí. de, bueno, de creatividade tamén. Uh -huh. Entón, aquí o que fai é ofrecernos alrededor de 500 actividades para poder facer en relación ca natureza. Pero ven moi ben por unha cousa. É dicir, el eh é americano e estas actividades están, digamos, propostas desde desde o seu medio, desde a súa cultura, cada cultura uh -huh. ten un xeito tamén, non, de achegarse á natureza, sí, digamos. Sí, de vivir, Pero mm, son actividades que se poden eh extrapolar a calquera a calque, de a, calque, de, de, a sí, cidade, a calquera outro a sitio, sitio, porque é ofrece actividades para unha cidade, ofrece actividades para o campo, ofrece actividades eh incluso con distintos niveis de capacidades. Porque non toda a xente temos a mesma capacidade para calquera cousa, non? Eh, a verdade é que a min resultou moi moi pues eh? curioso é porque hai de todo un pouco ¿no? E incluso hai actividades para facer con esa tecnoloxía tamén Para que non desconectamos de todo. Non desconectamos da ¿Sí? tecnoloxía pero si sí, estamos en contacto, en contacto con a natureza. Con natureza Podemos estar nun xardín, podemos estar no bosque Si, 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 xa te digo, centers. incluso nun, pro, nun, nun parque dunha cidade el sempre uh -huh. busca cousas para facer E vale para nenos e vale para adultos tamén Pois pues é moi interesante, é distinto, uh -huh. Este de, de, de que nos poña en contacto ca con a natureza de unha forma moi activa, nada nada pasiva, non é contemplativa sí, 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 sí. de decir "Oh podemos contemplar, sí, pero Si tamén di que tamén é interesante, pero é máis eso, importante hay... interactuar co medio e sobre todo uh -huh. co medio natural. Pois xa saben, esta guía con 500 actividades, uh -huh. ¿no? Sí, creativas, para divertidas, aínda divertidas e de todo, para para estar en contacto co coa natureza, coa natureza que temos tamén que conservar porque se non a conservamos sí, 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 a a, pues. a Deus o o planeta, pois xa saben, de vitamina N, que tamén é da colación, da colección vitamina N de Calandraca. Non o perdan, de Richan Low.